Asociación de Escépticos en el Pau, Compostela. Para os que xa vides habitualmente, pois xa coñecedes un pouco como va isto. Para os novos, bueno, esta é unha iniciativa de divulgación. Cada último venres de mes temos unha charla aquí, sempre traemos xente que fale de escepticismo, de ciencia, dun xeito divertido e ameno. Este esforzo, bueno, é posible gracias a moitos colaboradores, a Airas Lunes, que nos queda local, evidentemente, a Círculo Escéptico, a RP, Sociedade para Avance e Pensamento Crítico, a Casa Postolla, Tello que mira los Lobos tamén, a Universidade de Santiago, evidentemente, a divulgación. Hoxe temos un invitado que o mellor xa vos sona de ver por aquí, Manuel Vicente, máis coñecido no mundo das ondas como Efervesciencia. Se escoitades Radio Galega, seguramente sabedes quen é, e senón tamén o podedes seguir en Twitter e nas redes sociais. El vai falar dun tema que a min, a verdad, apetece moito, ainda que é un pouco triste, os científicos tamén choran, vamos, penso que imos ver bastantes malas novas, non, Manuel? Bueno, veremos un poquinho de todo. Vale. Esto está alto, ¿verdad? Podemos baixar un chisquillo. Sí. Está baixo de César. No, está bien. Está baixo de César. Está baixo de César, pero este non está moi alto. Pero xa remato. Así ¿no? que, bueno, Manuel, todo teu. Pues vos lo dixo. Bueno, pues moitas grazas. No levanta a voz. Se non levanta a voz, bueno, boas tardes. Se tivésemos que facer unha listaxe de científicos pupas os que lle pasou de todo e a súa vida é un poema, podría encabezar este, que ten un nome bastante largo, pero vamos a chamarlo de Gentile. Este home, pois, era un francés e daquela, pois, querían ver como era o tránsito de Venus. O tránsito de Venus sabía que se iba a ver ben desde a India, en 1711. E o home colleu un barco para ir lá, con 2 anos de antelación, como se facía daquela, pero resulta que, en chegando a India, entrou en guerra Francia con Inglaterra, co cal non o deixaban pasar. Tivo que ver o tránsito de Venus, que é unha cousa que é bastante chunga de ver, inda que nós temos unhas fotos moi chulas, o tivo que ver nun barco, e iso non valeu, non pudo facer observacións. E dixo, bueno, vou esperar outros 11 anos, que é o que tardaban volver ese tránsito de Venus. Porque pasan 11 anos, un tránsito, e logo pasa outro século, para que volva a aparecer un tránsito de Venus. Pasaron os 11 anos, con moitas aventuras, e o día do tránsito choveu. Non pudo ver o tránsito de Venus. Desgracia, teria que esperar un século máis, eso é imposible. Entonces, bueno, sí que é unha pena. Decidiu volver a casa. Volveu a casa, costoulle bastante chegar, as comunicacións daquela non eran como agora, e ao chegar, resulta que como levaba fora, iba por 2 anos, el levaba fora 15, o deron por morto. O deron por morto, lle quedaron o seu posto na Academia das Ciencias, obviamente a súa muller casouse con outro, e todas estas cousas. De feito, esta vida é tan dramática que dá para facer unha ópera. Efectivamente, o home este ten unha ópera na súa vida. Este pode ser un caso dun científico que chorou. Pero isto é trampa, non é o que vos veño a contar esta tarde. O que vos veño a contar esta tarde é que pasa cos científicos reais actuais. Hai unhas facetas da vida dos científicos actuais, algúns que estades aquí, exercedes profesionalmente, e os sabedes, eu vou contar algunas desas cousas, e hai cosas que non se contan habitualmente e que ás veces dan ganas de chorar. Non vai ser moi lacrimóxeno. Deixarei tamén outra historia destas para o final, para que se alguén se sinte animado por o título da charla, pero si contaremos a ciencia real. As cousas que normalmente non se contan. E isto é, como xa sabedes, aquel que foi á universidade a buscar un cabalo gañador, o de veterinaria lle cobraba 1 millón de euros por facer un cabalo gañador, o de xenética lle cobraba 2 millóns, e chegou ao final a última porta de física e dixo, eu chocaba gratis. E dixo, ai, si, como? Xa sabes, supoñamos un caballo esférico e sen gozamento. Vale, isto é moi bello, pero é o que pasa, unha cosa é a idealidade e outra cosa é o mundo real. Pois bueno, benvidos a xungla da investigación. No mundo ideal, supónse que unha persoa, un científico, fai un descubrimento importante, escribe un artigo de investigación, ese artigo de investigación hai uns revisores que o revisan, e se é bo se publica ese artigo, se a revista é boa, é unha revista moi citada, pois ganas na túa carreira investigadora. Isto é moi simple, pero as cousas son bastante máis complexas. E isto pasa no mundo da investigación e a calquera lle pode pasar. Vos vou poñer 50.000 papers.
Ustedes están moi atentos, porque os vou pasar moi rápido, porque senón o mellor non vos dades conta nos detalles. Vale, vistes a autora deste? Angela Merkel. Unha cousa que descubrí mientras preparaba esta charla. Bueno, sí, Merkel era química física igual que a Thatcher. Bueno, non sei se ten eso algo que ver. Bueno, entroume un ataque de nostalgia para preparar esta charla. Fun a miña antiga facultade, a facultade de química, e dixen, quero ir á sala de investigadores. E resulta que a sala de investigadores xa non existe, porque a sala de investigadores na biblioteca era a sala onde os investigadores iban a ver os papers, as revistas de investigación. Pero como agora todas son digitais, a sala é unha sala de traballo común. Gran decepción. E retomando a miña vida anterior, na que exercín aí no mundo académico, con a miña tese e todas estas cousas, en química, pois mira, isto que vedes aí, isto é o Chemical Abstracts, na biblioteca de química. Este é o índice das cousas que se publican en química. Quer dicir, que ti, antes da era digital, cando se facía, querías facer unha investigación, querías ver que a túa molécula non a fixo outro, terías que verlo. Aquí está o índice, este índice logo ibas as publicacións. Entonces, bueno, pues claro, estos son volumes e máis volumes que están aí. E resulta que logo te ibas a mirar dentro e tiñas a listaxe da fórmula e buscabas a ver se estaba a túa. Este era o índice. Claro, buscar aquí unha molécula tardabas séculos. Eu, por sorte, vivín esa transición ao digital e xusto antes de ir a miña tese apareceu a base de datos no que eu o traballo que fixen nunha tarde as miñas compañeras fixeron en 6 meses. Bueno, cousas que pasan. Fixadevos, fui a biblioteca e preguntei, esta placa tiñan escondida, xa estaba olvidada, esquecida. Esta placa é unha placa que lle deron na biblioteca da Facultade de Química os editores do Chemical Abstracts pola fidelidade na merca dos volúmenes estos que indexizan os compostos químicos durante 90 anos. Poucas bibliotecas no mundo estiveron pagando durante 90 anos ao Chemical Abstract para ter esta historia. E os de Chemical Abstract eran tan agradecidos que lle deron unha bonita placa que agora se ten aí esquecida. Pensadvos, pagar unha suscripción durante 90 anos para ter o índice das revistas que lo vas a buscar. Eso é unha pasta. É unha pasta todos os anos. Este é un negociazo, é como, bueno... Xa que estaba aí, le preguntei ao bibliotecario, me dixo, ai, sí, temos aquí, fíxate, vas a dar unha charla? Bueno, pues mira, temos aí, este é a xoia da coroa, que esta é unha revista alemá que é do século XIX e que temos todos os números. Nin guerra civil, nin nada. Temos todos os puñeteros números. Estaban moi orgullosos desto. Pero bueno, o que vos quería contar é que, claro, é unha pasta poder acceder ao coñecemento, poder pagar os números e conseguir ver o que se publica. De feito, recentemente, houve unha batalla entre unha das grandes casas que publican, que é Elsevier, cos autoridades alemás. As autoridades alemás dixeron, mira, o que se fai para comprar estas revistas, un particular, se eu compro unha revista, un paper, pois o mellor costa 30 euros un artigo. Pero obviamente as bibliotecas compran suscripcións planas. E claro, se xuntas bibliotecas, consigues precios máis baratos. E así en Galicia, pois se compran conjuntamente, e en Alemania compran conjuntamente esas revistas, as suscripcións. E dixeron, mira, nós queremos ter acceso gratuito ás publicacións dos científicos alemás. Porque os científicos alemás estamos publicando e ti nos estás cobrando por ver a publicación. Entonces, pois, lle dixeron, a mellor este teléfono está facendo cousas raras. Entonces, nesta guerra, Elsevier dixo que non aceptaba, os alemáns dixeron farrucos, pois nos desuscribimos e estiveron durante un par de meses sin acceso a este grupo de revistas que están revistas moi importantes. Coido que hai un par de semanas chegamos a especie de acordo dicindo, bueno, mentres negociamos, pois deixamos mirar as revistas. Vale. Fixadevos, bueno, isto sí pode ser un pouco lacrimóxeno. Este home, Schwartz, lo que se chama, o que fixo nesta historia de o complicado que está acceso ás revistas científicas, as que hai que pagar, para ver os contidos, non todas, o que fixo foi, bueno, o que pasan outras cousas, roubou 5 millóns de artigos e os puso disponibles na rede. Este xesto de altruismo e de ir en contra das publicacións supuxo unha demanda
judicial, e como é Estados Unidos, casos Snowden, todas as cousas, lle pedían só 50 anos de cadea. O home entrou en Barrena e suicidouse. Digamos que é un mártir da publicación. Esto sí que la temos. Cando ti publicas un artigo científico, o artigo científico pasa a ser propiedade, os dereitos, da casa da editorial onde ti editas. Se ti queres compartir os teus propios artigos, non podes se non lle pides permiso á editorial. Hai un truco para evitar todo isto que, se ti te piden un artigo teu, é mandar o manuscrito. Se mandas o manuscrito non ten esos dereitos da editorial e os podes compartir. De feito, antes, na era pre-digital, cando tú querías un artigo que te interesaba moito de alguén que non estaba a túa biblioteca suscrita, e enviabas unha carta, e pedías unha reimpresión, e se tiña unha reimpresión a separata, te enviaba, e ao cabo de moito tempo recibías ese paper, con un pouco de sorte. Bueno, pois, agora, o que podes facer, pois, bueno, pois, se queres compartir o teu paper, e que non infringir leis de dereito intelectual, pois o manuscrito. Os físicos o fan nesta página, en así. A revista Nature, que se di, unha prestixiosa revista, Nature, unha destas, fai os 10 descubrimentos, as 10 persoas máis importantes de cada ano. E este ano, a máis importante, foi esta, Gabriela González, a coordinadora do experimento LIGO. E non ten que ver coa charla, pero como a entrevistamos no programa de radio en Efervesciencia, gracias a José Edelstein, e a investigadora do ano falou conosco, bueno, pois estou moi contento. Pero, ademais desta, tamén sei esta. Alexandra Elbakian, paper pirate. Pirata de papers. Esta era unha investigadora de Azerbaiyán, que estivo nos Estados Unidos, veu que tiña moito acceso ás publicacións, logo volveu á súa terra e non conseguía ter acceso ás publicacións. E dixo, bueno, que podemos facer? Pois creou unha mega páxina pirata de publicacións científicas. E, de feito, o 5% das consultas a consultas de artigos científicos se fan a través da súa páxina pirata. Non se sabe como consigue a información, probablemente ela que di que hubo xente que lle deu os seus contrasinais para acceder legalmente ás bases de datos das revistas e están volcando información. Ten máis de, creo que son 6 millóns de artigos de papers. E ela, bueno, obviamente, esta si entras na página que esta, se queres saber cal é, está en ruso, porque ela está en Rusia, tamén lle piden, estas se apillan, tamén le meten bastante anos na cadea, pero como dice que está en un sitio de Rusia, de Rusia a Estados Unidos, non se levan así, bueno, de momento está a salvo, de momento. Para xente que isto pasa como a música, non? É dicir, música libre, piratear, isto é o torrent dos, en vez da música, dos papers. Claro, isto as editoriais lle será bastante dano, pero tamén di que hai países que non poden acceder aos papers e gracias a isto poden acceder. Por exemplo, Irán, o que se di que Irán ou países do sur que non teñen acceso aos grandes editoriais, gracias a estos poden acceder. E a gran pregunta é, quen piratea os papers e se descarga os papers científicos? A resposta é todo o mundo se descarga. Porque un xornalista que traballa para Science, que se chama John Bohannon, que vai sair varias veces nesta charla, que contactou con a nosa amiga pirata e lle propuso facer unha investigación. E a investigación consistía en que lle pasase os datos durante 6 meses das descargas da páxina e as localizacións IP dos sitios desde onde se descargaban os artigos científicos. E o que atopou foi isto. Mirad desde onde se descargan. Desde todo o mundo. Todo o mundo se descarga. O curioso é que tamén se descarga xente que ten acceso legal ás revistas. Por qué? Porque nesta página é moitísimo máis cómodo. En 2 clics tes o paper. Se vas a túa xente que ten descarga legal, pois tens que meter a túa credencial, pasar 4 pantallas, pois prefires ir xa pirata, que acabas antes. E entonces, bueno, pois fixademos, mirad, o que decíamos antes, Irán é unha fonte importante de descargas de papers piratas. España, mirad como está España, bueno, temos bastante, Portugal, pola costa se descarga bastante. Eu tive a curiosidade de ver que se descarga en Santiago. Ya, neses 6 meses en Santiago se descargaron 5.000 papers. E además pedí o paper máis descargado.
desos 5.000. De que será? Física de partículas, matemáticas, química, biología. O paper máis descargado pirata en Santiago é macrohongos de Malawi, aproximación etnobotánica. Bueno, o que sei. Eu para ver este paper, costaba 31 euros e eu o descarguei pirata. Sí, confeso. Bueno, que máis cousas? Sigo facendo propaganda. Este é un podcast dunha bibliotecaria que entrevistamos no programa, dunha noticia que salía en sí. Porque nestes mundos modernos surgen tamén máis cousas, máis dificultades. E aquí, Europa, estamos en desventaxe. Que ti podes ir á tua biblioteca e ler un paper. Pero ahora temos máquinas para facer eso. Chámase minería de datos. Podemos ver dúcias, centos, milleiros de papers a vez e quitar información que nunca poderíamos quitar na vida. Podemos ver rutas metabólicas, se podían facer os reviews, que son conxuntos de información do estado de arte de algo que podes tardar 2 anos en facer ou podes facer en media tarde. O problema é que as revistas moi cucas, amparándose na lei de protección de propiedade intelectual europea, di: mira, ti tes unha suscripción, pero a suscripción só te dá dereito a lelo cos teus ollos. Se o lees con unha máquina, tens que pagar outra vez. En Estados Unidos non pasa eso. Entonces hai unha batalla legal para conseguir entre, por un lado, están os consorcios de bibliotecas públicos e por outro lado están as editoriais, de ver se tens que pagar unha ou 2 veces para facer minería de datos nas revistas científicas. En Estados Unidos o fan, porque atribuyen que é un uso xusto e que se pode facer. Aí estamos en desventaxe. Claro, a minería de datos tamén ten os seus problemas. Unha cousa que pasou non hai moito tempo é no proxecto era 2000 xenomas. O proxecto Xenoma Humano, proxecto 2000 xenomas, identificar un número elevado de xenomas para comparar e establecer relacións. Isto foi aí, non sei, 2013. Que pasou? Que había bases públicas e se facían minería de datos. E un hacker fixo minería de datos e datos que aparentemente eran públicos de doadores anónimos do seu xenoma, deixaron ser públicos e conseguiron saber a súa identidade. Co cual, ás veces estas cousas teñen o seu risco. E, eran piratas vos ou publicaron en Science. Nas charlas de escépticos no Paz, unha cousa que ten saído moitas veces é cousas de chocolate. Sobre o chocolate. E vou falar un boanaco sobre o chocolate. Cousas que pasan con chocolate. Esta noticia xa se falou aquí, en Escépticos no Paz. Unha noticia que saliu en SIC, en moitos medios españois, dun estudio que decía que canto máis chocolate tes, menos grasa corporal tes. O estudio era serio, é serio. É un estudio de xente de Granada, é un estudio observacional en adolescentes, cuidado, en adolescentes, e les daba esa relación. Pode ser, a relación existe. Logo de quitar que o chocolate adelgaza, xa é dar un paso demasiado grande. Porque outros dos problemas que hai na vida real dos investigadores é loitar contra a estadística. A estadística. Porque ti para que publicar algo tens que ter resultados significativamente estadísticos. E para eso normalmente se utiliza un número que se chama P. Se ese P é menor que un determinado valor, eso vale. P menor que 0,05. O que pasa que, se te dá 0,051, home, se quitas este dato de aquí, o mellor xa tendrán os datos no sitio. Estas cousas pasan. E ademais, este número matemático que o que vou dicir vai vir un estatístico, vai dicir que non é así. É un pouco máis complicado, debería máis tempo explicar. Pero este número di a probabilidade de que os teus resultados sean debidos ao azar, simplemente, non a que eso sexa verdade, que cadrou, que miraches no momento que dá así. E, pois, o problema co número P é que te establece as correlacións entre varios parámetros. Pero ti, cando tes moitos datos, podes atopar correlacións entre o que queiras. Hai unha página web que fala de correlacións ilusorias. Por exemplo, fixadvos, estas duas gráficas as vedes así, e sin saber matemáticas decides, carai, pero se as duas cousas están relacionadas. E logo ves o que é, e resulta que sale o gasto en Estados Unidos en ciencia, tecnoloxía e espacio coincide coa gráfica de suicidios por afogamento, estrangulamento e sofoco. A ver, estadísticamente aquí dá unha relación perfecta, claro, pero as cousas son un poquinho máis complicadas. Pero casos como este, hai uns cantos.
Por exemplo, o número de xente que se cae na piscina da foga comparado cos films nos que aparece Nicolas Cage. Bueno, a relación está aí. O sea, tú vas en un pay, macanudo. O número, o consumo de queso per cápita e o número de xente que morre enredada nas súas sabas. Pois tamén, ou, a este último, a tasa de divorcios en Maine co consumo per cápita de margarina. Bueno, os datos son inapelables. Entonces, bueno, hai que ter precaucións. A estatística é unha cuestión complicada. Falar de chocolate, volvemos ao chocolate, outro estudio de chocolate, é unha correlación clarísima entre o consumo de chocolate e o número de premios Nobel que ten un país. A correlación é evidente. De feito, se bebes o número P, o pon aquí, ten un P macanudo. Fíjate. Vale, e as cousas a veces son máis complicadas do que parecen. Bueno, te dice que isto tiene algunhas limitacións. Que pasa aquí? O que pode pasar é que ás veces podes ter números de... Podes ter varias cousas, pero vou dicir unha, pero outra non vou dicir, outra es quitar vos. Unha vez o que pasa é que hai variables ocultas. Variables ocultas é que existe esa correlación, pero realmente non é esa correlación directa, sino a correlación é a través de unha cousa que non ves evidentemente. Isto Martin Gardner lo explicaba moi facilmente cando decía que había estudios, 50.000 estudios, que relacionaban as capacidades matemáticas dos rapazos co tamaño dos pés. E había unha correlación macanuda. Realmente había unha variable oculta. A variable oculta era a idade. Os nenos máis maiores tenían pés máis grandes, os nenos máis grandes tenían maiores capacidades matemáticas. Vale, pois faltaba esa variedade, esa variable oculta. Estas cosas que digo, que en teoría parecen moi triviais para a xente que se dedica a mundo da investigación, ás veces, incluso investigadores serios, profesionais, meten a pata con cousas como estas. Bueno, chocolate, máis chocolate, fixadvos. Excelentes noticias no Huffington Post. O chocolate te pode axudar a perder peso. Isto foi por un estudio, unha investigación alemá que en España non tivo moita repercusión, pero en medios de todo o mundo saiu. E en español só saiu neste medio, ¿no? Dice, el chocolate tamén é bueno para bajar de peso. Esta noticia que todos estábamos agradando esperar. Entonces te explica a noticia. E a ver se vos detectades que pasa. Un estudio reciente publicado en International Archive of Medicine a cargo dun grupo de investigadores alemás, o sea que a cousa parece seria, pois fixeron un estudio de como de rápido adelgaza a xente nunha dieta normal ou nunha dieta na que a xente toma chocolate. E te explica máis cousas. Parece que o xeito de facer o estudio estaba ben, porque dividiron o grupo que estudiaban en tres partes, uns que facían dieta, outros que facían dieta con chocolate, e o grupo control. E deron 42 gramos de chocolate, non está nada mal, e o que viron é que os que tomaban chocolate adelgazaban máis rápido, e ademais dormían mellor, e non sei se alguna cousinha máis. Vale. Que pasa aquí? Vos que vos preguntaría de saber isto, así, de primeiras? A ver. ¿Cuáles serían las variables ocultas? Que no se tuvieron en cuenta. Por ejemplo, la edad, en qué trabajan, la física que tienen. Pues mira, esa é unha pregunta. ¿Qué hacían esas personas? Esa é unha pregunta. O estudio era, vamos a decir unha cousa, non diferenciaban se eran homes e mulleres. Non diferenciaban, as mulleres teñen unha variación de peso ao longo dos 28 días do ciclo. Non a tiveron en conta. Non a tiveron en conta. Pero hai outra máis elemental. Os que fixeron esta investigación fixeron un bo traballo de marketing. Fixeron, enviaron notas de prensa con imágenes, cun vídeo cantando un rapeiro sobre dicindo investigadores alemanes e descubrieron que o chocolate, fixeron unha campaña perfecta. O sea, e o paper existe. Aquí está, e aquí está a revista, e aquí está o paper, e que conta exactamente isto que contaron na investigación. Que falla? Sabedes sobre canta xente fixeron este estudio? 15 persoas. No puede ser. 15 fixeron estudios sobre... No, 15, no puede ser. Logo paso os datos, fixeron sobre 15 persoas. Vamos a contar máis cousas. E fixeron realmente
Se vedes os autores, sale John Bohannon. Home, John Bohannon, xa non saiu. Segunda vez, va a ser outra vez máis. John Bohannon, xornalista e investigador. Este que sigue para Science. E o estudio certo, eles o fixeron, eran 15 persoas, pero o que quixeron é demostrar que os medios ás veces non facemos ben as cousas. Eles fixeron a investigación, pero fixeron a investigación un pouco chapucera. Fixeron, nese estudio, miraron 18 variables a xente que estaban estudiando, para ver si, por casualidade, alguna delas daba positivo. Malo sería que alguna desas variables que estudiaban non dese algún beneficio. Isto que fixeron, iso se chama p-hacking. O sea, decir, é buscar, ti normalmente, cando faz un estudio, faz ben, tens que facer unha hipótese e intentar contrastala. O que non pode facer, non vale facer, se queres facer estadística ben feita, é que te atopes unha cousa e digas, va, isto que estaba buscando. De feito, hai un chiste que din que para os bioestatísticos, por exemplo, Colón non podría ter descoberto América, porque Colón non estaba buscando América. Chegou, atopou América. Eso para un bioestatístico non vale. Hai que volver outra vez e ver que América está aí. Vale? Ben, pois isto que pasou con este estudio. Eles buscaron 18 variables, de feito, estatísticamente, se ti mides 18 variables, tiñas casi un 60% de posibilidades de atopar unha que por azar dese. Por azar, a variable que deu foi que adelgazaban e xa está. De feito, o estudio tan chapuceiro que o grupo control podía hasta comer chocolate. O sea, non tiña absolutamente sentido. Publicaron en todos os sitios, ninguén lle preguntou, ninguén lle chamou. A revista acerta e dices, vale, pero entonces a revista esta, como publicaron isto? Como permitiron isto? Bueno, isto é un resumen do que fixeron. Se non entendistes ben, isto que fixeron. Xa está clarísimo. E como publicaron aí? International Archives of Medicine. Esta é unha revista que ten a súa página e dixeron, mandas un manuscrito. Mandaron un manuscrito e os editores dixeron, mira, se pagas 600 euros, publicamos. Pagan os 600 euros e publicaron. Xa está. Foi moi sinxelo. Hai unha modalidade de publicación que se chama ti podes publicar nunha revista, os costes os pode asumir quen lê a revista ou quen publica. Se quen asume os costes é quen publica, é un modelo de ciencia aberta. Logo, o artigo está disponible para todo o mundo. O problema é que hai unha serie de revistas que se chaman revistas depredadoras que te deixan publicar, pero realmente non fan revisión por pares. Publican calquera cousa que lle mandes. Se ti pas e pos a pasta, publican. E isto foi o que fixeron. Como este tema do chocolate, eu quedei moi amargado de que fose así, que non fose certo, estive buscando a ver se topaba un estudio que falase ben do chocolate. E aquí é interesante os estudios que son estudios que fan, por exemplo, como fan Cochrane, que son metaestudios, que estudian moitos estudios e vense ao final existe unha correlación. E, que ben, atopei un estudio. Bueno, é un estudio sobre saúde cardiovascular asociada ao chocolate, un metaestudio que analizou un montón de estudios e o que viron, esta forma de presentar os resultados, se os resultados están para este lado, quere dicir que o consumo de chocolate é favorable para cuestións cardiovasculares, para estas. E están para aquí e que non. Se esta liña base é moi ancha, significa que hai moita incertidumbre nos datos. E fixadvos, por exemplo, para ataque ao corazón, o chocolate non fai nada preventivo, según esta meta-análise. Para stroke, que non sei como sería traduciría, para un ictus, bueno, está aí, mitad. Sin embargo, para unha prevención como xeral, pues parece que facendo o meta-análisis si dá. Bueno, logo hai meta-análisis de meta-análisis, pero bueno, podes atopar datos pro que queiras. Ben, e resulta que esta de publicación do Open Access, da publicación aberta, é unha gran idea. Todos temos acceso ás cosas que se publican porque quen paga é quen publica. Pero está este problema das revistas depredadoras, e non un problema pequeno. De feito, Johan Bohannon, outra vez, fixo este estudio que a mí pareceu moi original en Science, que se titula Quen lle ten medo o Open Access. O peer review fala, pero realmente el o que fixo foi colleu, fabricou unha serie de artigos que eran basicamente o que decían que tiñas unha molécula que se inventaba e ele iba cambiando esta molécula e decía, esta molécula deste líquen desta especie inhibe o crecimiento do cáncer tal. E fixo un paper como 300 papers, así.
foi con este mesmo esquema cambiando pois o que facían. E ese paper tiña fallos metodolóxicos moi grandes. Por exemplo, en un lado te decía que era efectivo e ti vías a gráfica e vías que facía xusto o contrario. Vale? O sea, estaba pensado para poñer a proba a capacidade de os revisores das revistas de detectar unha fraude ou un artigo manifestamente impublicable. Pois das 300, pois aceptaron máis da metade, 167 revistas. Destas revistas, das que tens que pagar. De feito, algunhas destas revistas, algunhas, non moitas, eran algunhas como sucursales de grandes editoriais, que quedaron así un pouco danadas no seu prestixio. Si hubo revistas que reseitaron, e, por exemplo, a revista que mellor fixo o traballo de revisión foi Plus One, que fixo exactamente todas as cousas que ten que decir que non estaban. De feito, tamén hai unha crítica ao Hannon, porque, claro, isto publicou Science é unha revista de pago. Dixeron, home, está moi ben a investigación, pero, claro, o que facedes para metervos coa competencia, que é a publicación en aberto. Claro, son as grandes batallas que hai. De feito, obviamente, xa sabedes que toda clase de estudios de algo que in vitro acaba con células cancerígenas non quere dicir nada. O sea, científicamente quere dicir algo, pero logo, se chega aos medios de comunicación tal sustancia cura cancro, e realmente non é así, porque podemos matar células cancerígenas no laboratorio, pois disparándolle un ocus. Bueno, e ya está. Moi ben, e outra cosa interesante que fixo o Hannon foi un rastreo de estas revistas depredadoras de onde estaban. Moitas delas estaban aparentemente en Estados Unidos, pero se ti rastreabas onde iba a transferencia e onde pagabas, a maioría delas estaban na India. E entonces fixo un rastrexo de todo ese entramado de publicacións, que son moitísimas, que ti, se pagas, publicas calquera cousa. E isto é absolutamente certo. De feito, este é un caso real de un tío que lle facía moita na lista, estaba nunha lista de correo e estaba dando a lata de que publicase en tal revista. E o tío se cansou tanto que fixo un paper que é "Quítame de la puta lista". E o paper di literalmente todo o rato "Quítame de la puta lista". Isto é a parte para explicar as partes de un paper. Abstract, introducción, bueno, seguimos, con gráfico. Quítame de la puta lista. Quítame de la puta lista. E con gráfica. Bueno, foi publicado. Digo que xa que luego ao final. Estas cousas pasan, ¿sí? Non é para chorar. Non é para chorar. Bueno, aquí a cuestión é saber diferenciar cales son revistas honradas e cales non son. Hai un bibliotecario creo que de Colorado, que se chama Bill, que fixo unha lista nun blog de revistas depredadoras. Entonces, tiñan varias características esta clase de revistas. Aparte de que non poñen o precio de publicar, o sea, ti mandas o artigo e ti son 5.000, ou son non sei quanto. O comité de expertos da revista normalmente, ou a veces é falsificado, o sea, pon a xente que non sabe que está aí como experto, teñen nomes moi parecidos a revistas prestixosas, pero le cambias un pouquiño, teñen os logos parecidos, teñen as páxinas parecidas, e entonces este era un bo criterio, ou un certo criterio de demarcación de cales son as revistas depredadoras ou non. Curiosamente, cando volví a mirar isto, hai 2 semanas, quitou a páxina toda esta información. De feito, tive que recuperarla por Internet Archive. O que lin é que hai 2 posibilidades. O que este tío se acojonou coas demandas que lle meteron os indios, que pode ser unha posibilidade, ou outra posibilidade que quería montar un negocio de que teñas que pagar para ver a lista de que son as revistas depredadoras. Bueno, o técnico dirá que pasa con isto. De feito, el ten unha posibilidade de que se ti pensas que a tua lista non é depredadora, podes apelar e dicirte que non, ou tiña esa historia, e de feito tamén outras críticas que o mellor era moito máis sincero facer unha lista, en vez de unha lista negra, unha lista blanca, un sistema como de acreditación, que a revista cumple os seus objetivos e vai para adiante. E bueno, e claro, despois de facer todo isto, toda esta investigación para preparar todo isto, pois dicen, vou facer o meu propio paper, porque xa que estamos, e dicen, vamos a facer un paper así ben chulo. Peer-to-peer Event Driving Interactive Epistemologies. E además colaborou Manuel Collado, Manuel Rador, Manuel Castro, a confabulación dos Manueles, Manuel Collado a primeira vez que o ven, pois sí, pois
o meu propio paper e está, bueno, se queredes, vos lo paso, podes ler, ainda non o mandei. Teño que dicir que, bueno, se empezades a ler, o texto é complicado e, bueno, tardei moito en facelo, sí, como o tempo de meter os nosos nomes neste programiña que se chama SciGen, que é un programiña que fai artigos científicos. E despois os autores, el fai o demais. Métese, pim, sabe? E o mandas onde queiras. E además, aparentemente, mistura un montón de cousas e mola. E dices, pero isto non cuela. Editores retiran máis de 150 papers chungos feitos con este programa. Home, isto non, hai que dicir que non eran revistas, eran congresos históricos. Pero se queres ir a un congreso e non queres facer un traballo, pasas a SciGen, e o mandas. Non é paso nada. Pois sí, estas cosas pasan. Bueno, isto non vou comentar, isto que era para outro día. Bueno, este é un caso galego dunha persoa que mandou un paper destos. Fixadevos o tempo de aceptación. 23 de maio e lle publican xa 1 de xuño, o sea que en unha semana xa lle revisan todo, que va a estar fantástico, maravilloso. Bueno, este tamén é un síntoma tamén que nos pode dar alarma. De feito, neste mundo hai outra faceta, outro mundo que son os revisores, os que te revisan. E hai varios modelos de revisar. O máis habitual é que ti non coñezas quen te revisa. Hai algunhas revistas que é aberto, que ti coñeces quen te revisa. Hai modelos novos de revistas novas que están poñendo modelos novos nos que ti, se formalmente cumples, a revisión é aberto e podes ver como é a revisión, todo vai. Hai veces que tives alguna publicación e a xente pon, quero dar as gracias aos revisores polo bo traballo que fixeron con esta revista. Non sei se é peloteo ou se é verdade, a veces toca estas cousas. Bueno, se alguna vez un revisor que o manda, se non te acepta e te cabreas e non sabes a quen contarle a tua vida, hai un hashtag en Twitter para protestar contra os revisores. Vale, vives aí, escribides e, bueno, desfogades estas cousas que hai. Bueno, outro consello tamén, se alguna vez sodes facedes un paper, leer antes de citar. Según este estudio, que me quedou así baixo, non sei por qué, calcula que o 20% das citas que hai na literatura son citas de cosas que non liches. E dices, como poden saber eso? Bueno, fixeron un experimento tamén que foi, detectaron citas que estaban mal escritas, mal tecleadas, e revisaron como se expandían esas citas no tempo. Coa hipótese de que se ti lees unha cita e está mal copiada, se ti a lees, a vas a poñer ben, pero se non a lees, vas a facer un copy-pega. E entonces, extrapolando todo isto de copia-pega, cita, pues creo que sabe que o 20% das citas eran de cosas que a xente non lea. Bueno, estes son casos de revistas novas que hai, que teñen sistemas de publicacións novos, novedosos. Máis problemas que nos encontramos na vida do científico actual, que ao mellor, bueno, non había antes, ou sí, ou problemas que ven de atrás e que agora son moito maiores. Mirad, este é un gráfico que fala do que se chama da carreira da superconductividade. A superconductividade é un fenómeno físico de certos materiais que a moi baixas temperaturas conducen a electricidade sen opoñer resistencia. Se conseguísemos ter superconductores a temperatura ambiente, pois sería un chollazo, porque a electricidade non necesitaríamos transformadores, iría sen problemas. Entonces, os investigadores os físicos desenvolven modelos teóricos e materiais para subir a temperatura a que isto funciona. E esta son diferentes técnicas e vamos a este punto da historia. Fixados, este punto da historia é 1985. Estos rapaces descubren unha nova metodoloxía que consigues ter unhas temperaturas máis altas. De feito, os tíos son vos, porque isto é no 86, no 87 lles dan o premio Nobel. O sea, está ben. Resulta que aquí entra en escena outro señor, que o nome agora non me acordo, que dá unha roda de prensa, e no New York Times, todas as historias, dicindo que o tío ten un superconductor boísimo, que non ten nada que ver con todo isto. De feito, é o superconductor que fai este salto aquí. Este salto de conseguir superconductores a temperaturas máis altas. E, claro, dá a roda de prensa antes de que se publique o paper. Estamos no mundo pre-analóxico, pre-digital. E
empeza a correr nos mentideiros da súa especialidade que este home está facendo o seu segredo é porque está empleando iterbio. Entonces, todos os laboratorios da competencia se puxeron a investigar en iterbio, que era a sustancia secreta que lle iba a dar esa gran subida de rendimiento. E resulta que cando se publican e ven o paper non era iterbio, era itrio. Pero que pasou? Que este tiña medo de que os referees filtraran os seus datos. Entonces fixo unha cousiña onde tiña que poñer itrio, puxo iterbio. E só na última corrección das galegadas dixo que a súa secretaria se equivocara coa máquina de escribir e que non era iterbios, que era itrio. E foi como se inventaron o sibaco. E entonces o tío conseguiu manter a prioridade. Ele di que foi a secretaria. Pero isto nos leva a outro problema. É dicir, a ciencia en teoría ti queres que sea reproducible. Quer dicir, que ti o que queres, en teoría a ciencia, que cando publicas un paper, outra persoa poda reproducir os teus resultados. Pero se te gradas o truco, que os último. Esa cousiña, ese detalle, eso non o poña. Debe facerse, non debe facerse. É un problema que non é pequeno. Mirad, o señor este era Pau Chau. Iterbio ou non iterbio, esa é a cuestión. De feito, tamén foi un bo sistema porque o que sí que se comprobou é que se filtrara, porque o que se filtrou era certo, era que poñía o manuscrito. Vale, e entonces, bueno, aquí está o home e foi todo isto. Non lle demo nome. Vale. Este problema da reproducibilidade dos resultados da ciencia é un problema gordo. Esta investigadora, Melissa Hendel, ela estaba facendo a súa tese e non lle saían os resultados nin partidos. Non era capaz de reproducir o que facían outros. E, claro, eso te baixa moito a túa autoestima, porque dices, está aquí publicado, o intento facer non me sale. Entonces, abordou o problema desde outro xeito máis amplio, cambiou de línea de investigación e se dedicou a ver si, collendo diferentes áreas, era capaz de ver si os datos que se daban eran suficientes para reproducir os experimentos. E analizou, estou falando de memoria, pero uns 200 papers de diferentes áreas que están aquí postas, e a mitad deles encontrou cuestións metodolóxicas que non permitían reproducir experimentos. Non te poñían se era unha cepa de non sei que, non poñían se o rato era transgénico non sei cuánto, faltaban datos, faltaban cosas, faltaba información aceitada para poder reproducir a investigación. Este é un problema gordo, moi gordo. Tan gordo, e depende das especialidades, tan gordo que, por exemplo, a revista Science fai os 10 descubrimentos do ano, a Nature os 10 investigadores, a Science os 10 descubrimentos do ano. En 2015, un era este, que era sobre a reproducibilidade en psicología. E daba conta dun proxecto no que se reproduxeron 100 papers clásicos de psicología. Sabedes cantos se pudieron reproducir? Dos 100? ¿Qué? 39. O sea, a maioría eran non reproducibles. Non estamos falando de fraudes. Estamos falando de non boa ciencia. Problemas probablemente moitos deles de malas metodoloxías, mal diseño experimental ou o que vimos antes. Mostras de poboación de estudio moi pequeniñas que nos dan resultados azarosos e que se logo amplías a mostrarse cambian o resultado. E iso pasa un montón de veces. Experimentos me encanta. Este é, vamos a decir, un experimento punseiano. Este sale en todos os libros de autoaxuda e todas estas historias. Este experimento é un clásico de unha certa psicología que quere dicir, basicamente, que a forma da tua cara influe na tua percepción do mundo e no teu estado de ánimo. Quere dicir que se te pos o bico mordendo cos dentes, como a tua cara está sorrindo, estás contenta. E se o pos cos labios, pois que non. E este paper tiña unha borrada de citas, e salían todos os lados. Cal é o problema de repetir os resultados da tua investigación? É que ata agora ti non podes publicar nun sitio que eu repetí un experimento que fixo outro. Porque aquí gaña quen chega primeiro, non que chega despois. Se repetir un experimento, eso non é novedoso. E non ten valor, polo menos hasta agora. Entonces, hasta agora non valía a pena repetir experimentos porque non che van a publicar ningures. Pero está cambiando. E as revistas que están facendo, e unha revista
que fixeron este modelo de resistar un experimento e repetirlo. E resistaron a un montón de investigadores que diseñaron como facer ben ese experimento e repetirlo. E fixeron o resultado, fixeron este gráfico que era do chocolate, que vos puxen antes para que aprenderes a velos. E vedes o gráfico dos diferentes estudios que fixeron de replicación, como vedes, a incertidumbre é moi grande nos resultados, non están as cousas claras, pero se colles todos en conjunto, ves que non hai efecto. E conseguiron, isto é recente, isto hai 5 meses. Vale. Pero isto pasa non só en psicología, pasa tamén en investigación de cancro e un montón de investigacións e proxectos para replicar todo isto. De feito, en psicología, unha das cosas que din é, unha das posibles solucións é, en vez de publicar os resultados, publica o diseño experimental. E iso que publicas? E iso que vale? Publicas o diseño experimental, o faz o mellor posible, aí onde te meten caña, e logo reproduces os datos. E se dan resultados negativos non pasa nada, que o fixeches. Pero tamén pasa, por exemplo, esta, seguro que a coñecedes, ou estes falar dela. Isto realmente é un póster dun congreso, non ten moita validez, pero o que vi foi revolucionario, porque fixeron un experimento de resonancia magnética funcional cun salmón. A resonancia magnética ilumina as partes do cerebro que utilizas cando activas diferentes zonas do cerebro para realizar diferentes funcións. Entón, lle puxeron un salmón, lle puxeron poniendo diferentes fotos e iban iluminando diferentes zonas de procesamento do salmón. O problema é que o salmón estaba morto. E ademais lle daba un pé de menos de boísimo. Isto foi un pouco unha chamada de atención de si non faz ben as cosas ben, non faz ben a estadística, podes chegar a conclusións que non ten nada que ver. De feito, isto gañou un Ig Nobel. Vale? E en vista de todo isto, unha necesidade que hai agora sería ter revistas que, por exemplo, publicasen resultados negativos. Porque os resultados negativos axudan a non repetir cousas e non perder tempo. A miña tese, o máis interesante foi unha cousa negativa que a miña jefa dixo que eso non se publique. Non hai moitas revistas que publiquen resultados negativos. Unha esta, que é Journal of Resultados Irreproducibles, que é unha revista humorística, que son os que dan os Ig Nobel. Esta non vale. Hai algunha, esta, Journal of Negative Results, en biomedicina, que son revistas pequeniñas. De feito, houve un proxecto dun español de facer unha serie de revistas sobre todos os resultados, para publicar resultados negativos. O entrevistamos no programa de radio. Claro, era unha iniciativa pequena, dun investigador que valenciano, unha cousa así cativa, e necesitaba pelas para facelo, que fixo un crowdfunding para montar todo isto. Fixo o crowdfunding e non o conseguiu. O proxecto pechou e se quedou, publicaron 2 números. O sea que non era moi interesante. Outra cosa aparte, mención aparte, reciben o tema dos ensaios clínicos, onde é de trascendental importancia publicar todos os ensaios, ter un registro de todos os ensaios que se fan, porque se só publicas os positivos, pois pode haber un perjuicio moi grave para a saúde, porque estás repitiendo cousas que xa sabes que non van a sair. E hai, bueno, proxectos como este, como World Trials, para publicar todo isto. Bueno, e logo empezas a ver isto da irreproducibilidade da ciencia, pois empieza a haber movimientos para decir que realmente é un problema da ciencia, porque se publican millóns e millóns de artigos e son complicados de replicar. Outra cosa que pasa, esta sí que me encanta, esta é un pouco máis amable. Fixarvos, revista potable, o boa, Karen Valley, non é depredadora, vale? É das boas. Autores contrastados, este experto en cronobioloxía. Que fala este paper? 2013, unha evidencia do influencia do ciclo lunar no descanso humano. O que lle saiu neste paper é que con uns voluntarios que non sabían, metodolóxicamente estaba ben, os voluntarios non sabían o que se investigaba, os poñían a dormir, les poñían uns aparatos na cabeza, estudiaban aí o que dormían, e o que veron que en lúa chea dormían peor os voluntarios, e que dormían, tardaban 20 minutos máis en quedarse dormidos, tiñan un sono de peor calidade e menos reparador. Vale, para xa tedes as claves. Que preguntaríades aquí? No, boa pregunta. No, non podían ver a lúa. Estaban nun sitio que non podían ver a lúa. Boa pregunta. Vale, outra pregunta que preguntaríades? Cantos, 33. Isto como estudios de cosmética. Feito estudio en 15 persoas. Bueno, por isto mesmo, 33. Con 33 é moi fácil que teñas un resultado show. Tan fácil como que na mesma revista
Eso foi en 2013, isto foi en 2014, ano seguinte, uns tíos que dixeron que ese paper realmente era un problema de exceso de publicación. E de feito, eles fixeron ese mesmo experimento con 2000 persoas e lles deu o que lles tiña que dar, que a lúa non influye. Se non ves a lúa, tes a ventana, non influye na túa calidade de sono. E ainda máis, os tíos fixeron unha revisión de datos en brutos que tiñan nos hospitais nos que traballaban e tiñan datos de 20.000 noites que demostraban que non había influencia da lúa na calidade do sono. Pero os datos nunca se publicaron. Por qué? Porque ti non vas a ir unha revista a publicar a decir que a lúa non ten efecto. Porque eso xa sabe todo o mundo. Ti vas a publicar unha cousa que sexa novedosa, disruptiva, rompedora. Isto chamase sesgo de publicación. Isto pasa igual nas radios, cando dan o EGM. Se a túa radio sube, o dis, wow, subimos o EGM. Se non sube, non dis nada, xa está. Pois é o mismo. O mismo sesgo de publicación de cando o sorteo da lotería. Se ti es un extraterrestre, chegas o día do sorteo da lotería, ares os xornais, te parecerá que a todo mundo lle toca a lotería. Pero esa mostra non é representativa, só sae a que lles toca. Os que teñen sorte de que lle toca. Pois este é o sesgo de publicación. E acontece, un montonazo. Como pasa o tempo? Nos acordades, Dolly? 20 anos pasaron. Agora, dentro de 3 días fai 20 anos de Dolly. Quen clonou a Dolly? Sabedes o nome? Un escocés. Este? Sí. Ian Wilmut. Saliu en todos os lados. Se parecen tanto. Aquí está o paper. Xa vos dixen que iban a saber papers por un tubo. Fixadvos, aí aparece Wilmut primeiro. Guau. Vale. Sabedes o conto que se di os menos de este foi a por patacas, este as pelou, este as cortou, este as fitiu e este as comeu. Bueno, pois aquí pasou o mesmo. Porque quen traballou non foi Wilmut, foi Campbell. Que pasou? Que fixeron unha reunión do grupo de investigación, isto era un bombazo. E estes estaban como igual relación co xente de Nature, que foi onde se publicou. É dicir, isto quitamos para petalo. E quen dixo vou dar a cara foi Wilmut, dixo. Era o máis votado adelante e saiu. E foi quen se quedou todo o mundo que era o que fixo todo isto. O que non se conta é que despois, isto foi no 97, no 2000, non me acordo o nome, 2013, houve un xuicio sobre a paternidade do descubrimento da abella Dolly. E no xuicio quedou demostrado que quen currou foi Campbell. Un 66% do mérito era de Campbell e non era de Wilmut. A Wilmut lle deron a dirección do Instituto Escocés de Clonación, non sei que. Foi que se levou as pelas, a fama e todo. Pero quen currou foi isto. E de feito, cando se fixo o xuicio, o curioso, que tamén chamamos técnicos do laboratorio, dixeron, non, o traballo fixemos nós. O sea, é dicir, conceptualmente isto non era moi novo, e o que había que ver é currarse os embrións, dalle. O traballo noso. Eu creo máis ben os técnicos do laboratorio. Pero bueno, o que pasou? E isto fixo cambiar un detalliño nas formas de publicar. Unha cosa, non ten moita importancia, pero acontece. Noticia desta semana. Guai! Este novo sistema solar que coñecemos con 7 planetas. Vale. Este é a publicación, é o paper, e se miramos ao final, isto xa pasa agora en todos os papers destas revistas, hai unha parte que antes non había que se chama contribución dos actores, dos autores. E aquí aparece o que fixo cada un. Fulanito se lle ocurriu a idea. Fulanito fixo os experimentos. Fulanito redactou o manuscrito. Fulanito fixo non sei que. Fulanito. Para, por lo menos formalmente, evitar que pase o que lle pasou o señor Ian Wilmut. Isto tamén é para llorar. Vale. De feito, eu esta noticia a recibí no meu correo electrónico 3 días antes de que se publicase. Porque os jornalistas temos acceso previo ás novas embarcadas. Fixadvos, me dan a nova, e unha cousa curiosa que fan os de Nature, que ten a súa gracia, que te din, nas notas que te mandan todas, que eles intentan facer as notas de prensa o mellor posible. Pero que si se dan un pouco de autobombo, que lles avisemos, por si se pasa. Vale, dicen, non vai a ser que nos pasemos, que non sei que, pero bueno, estas cousas pasan, a veces sí que se pasan. De feito, vale, cal vos parece que é a nova científica máis importante dos últimos 10 días? Esta dos planetas. Bueno, para mí non. Por qué?
Porque os planetas, conceptualmente, xa levamos descubertos 2000 exoplanetas. Exoplanetas parecidos á Terra, temos algúns incluso mellores que esos. Isto queda bonito porque son 7. Atoparemos outros que son así. Para mí, o máis relevante é que a semana pasada hubo a primeira decisión do tribunal que está decidindo sobre a patente do CRISPR. O CRISPR é unha técnica novedosa de edición xenética que está chamada, en principio, a revolucionar todo o mundo da edición xenética. Hasta agora, ti podías cambiar xenes, partes, o xenoma é o libro da vida de todos os seres vivos. E ata agora podíamos cambiar capítulos, podíamos cambiar párrafos, pero agora, gracias a isto, podemos cambiar letras. E resulta que, curiosamente, estas duas señoras teñen un príncipe de Asturias, Manuel Carpenter e Jennifer Doudna, porque foron as que deron a idea señal de facer todo isto. Pero o patentaron, elas conseguiron facelo en tubo de ensayo. O patentaron, e na patente dixeron, isto tamén pode ser aplicable a células eucariotas. Uns meses despois, noutro instituto, no MIT, Feng-Zhang fixo outra patente xa para células eucariotas. E además unha patente pagando para que fose unha patente máis rápida. Ahora, o comité de patentes decidiu que a patente de Zhang é viable. Ten a súa razón. E non invalida a patente delas, que é unha patente máis xenérica. E, de feito, aquí eu creo que Doudna se debe estar tirando dos pelos, porque unha das cousas polas que non conseguiron que visitasen a patente a Zhang foi polas súas declaracións a prensa. Porque os científicos de seu son modestos. Ti cando lle preguntas unha cosa, dice, bueno, probablemente, ou mellor. Entonces, cando lle preguntaron sobre o CRISPR, cando ela fixera, lle preguntaron, isto se pode aplicar a células humanas? Eso é moito dicir, faltará moito por saber, hai moito que... Esta cousa de modestia. Como tiña esas declaracións, o Tribunal de Patentes dixo, entonces, o que fixo Zhang foi unha cousa verdadeiramente difícil e foi outra señalidade, por lo tanto, é patentable. Se debe estar mordendo as súas declaracións a señora Doudna. De feito, bueno, parece que va a pasar unha cousa super curiosa. Tal como queda agora, isto todavía ten unha batalla xurídica legal que vai a pasar aí de miles de millóns de dólares. O que ven a dicir de momento, o que tenín eu que lin eu, é que o Doudna o que patentou son as pelotas de tenis. E Feng patentou as pelotas de tenis verdes. Cuidado. Entón, o mellor os que facedes CRISPR, o mellor tens que pagar dúas patentes. Unha polas pelotas e outra polas pelotas verdes. Bueno, xa veremos que pase. Bueno, os conto un par de cousiñas máis e xa rematamos, porque aquí hai exemplos a dar e tomar. Porque pode parecer que estas cousas raras que pasan en grupos pequenos, investigacións pequenas, e que non pode pasar en grandes investigacións onde están implicadas moitas persoas, que nos topemos con estas cousas de ciencia real que ás veces dan para chorar. Pero eso pasa en todos os lados. Por exemplo, aquí, na nosa querida táboa periódica, fixadevos, este 118, sabedes que estes últimos elementos, hai 6 meses, a IUPAC aprobou que existían e aprobou os nomes destos. E completamos, que nos queda bellixitosiña, a táboa periódica. Este 118, que supostamente se descubriu agora, en teoría se descubrira previamente en 1999, en Estados Unidos, no laboratorio Livermore. O tío que descubriu manipulou os datos. Que pasou? Menos mal que replicaron. Porque, claro, estes son experimentos super complicados de xerar novos elementos que duran milisegundos e son super complicadísimos de replicar. Os hicieron os americanos, logo chegaron os rusos e dixeron, non nos sale. Os alemás, non nos sale. Menos mal que hai dous máis que os replican. E entón, revisaron as historias e pero que o tío meteu uns datos que eran de libro, e meteu os datos do que tiña que dar, o meteu, pero os datos en bruto non daban eso. E tiveron que retractar e tirar. E temporalmente, o 118 e o 116 existían, pero non eran. E fixadevos, xa que falamos, é raro que non falemos da homeopatía en unha charla destas. No descubrimento real, no que se descubriu o 118, en cada experimento se conseguiu obter un átomo. Un átomo é nada.
e o replicaron en todos os sitios 7 veces. O sea, só se conseguiron facer 7 átomos desto, que é absolutamente nada. 7 átomos é, vamos, é unha biblia. Pero bueno, con eso se conseguiu meter na tabla periódica. Damos aos físicos un pouco de caña. Dimos os químicos, dimos os mecánicos, dimos a todos, damos aos físicos. Por exemplo, os grandes experimentos, o CERN. No CERN pasan estas cousas, pois no CERN tamén. Este home é Carlos Rubia. Eu, por presentalo, diría que é o Mourinho dos científicos. Mourinho, o entrenador de fútbol. Carácter arrogante, chulo, botado variante, sabe usted con que estaba falando? Ben, este é Carlos Rubia. Mirad, antes de que houvese o LHC había outro acelerador, ou outros aceleradores. Uno era SPS, creo que. E estaban buscando uns bosóns. Buscaban bosóns, non era o bosón de Higgs, pero eran estes dos bosóns que estaban predecidos pola teoría, o W e o Z. Igual que o Higgs, que había varios detectores e varios equipos buscando ese bosón, aí había dous, UA1 e UA2. UA1 estaba dirixido por este home. E resulta que empezan a dar os datos. Pero os datos, claro, nestas sinais hai moito ruido. E o mellor, o complicado é distinguir o que é o ruido do que é un pico de verdade. E non é fácil, é un problema de estadística complicado. E entón, traballaban independentemente UA1 e UA2, pero compartían información e se reunían. E se reunían unha vez e non sabían se publicar, porque tenían uns sinais que prometían, pero non o sabían. E o Carlos Rubia lle di, é mellor asegurarse, facer ben as cousas e non vayamos a meter a pata. E quedaron de acordo en eso. Pola noite, Carlos Rubia se foi a súa casa e mandou o paper co descubrimento. E mandou o descubrimento deste. Ademais, o tipo o fixera así por un método simplificado. Os de UA2 era un equipo máis pequeno. E para facer o paper, lle mandaron o paper a todos os colaboradores, os 60. Carlos Rubia lle mandou a 3. E iso, en 2 días, que era o paper, o resultado que mandaron. O mandou o paper, e foi o paper que anunciou o W. Pero claro, tiñan que descubrir o Z. Entón, o UA2, que tamén tiñan os mesmos datos que a 1, dixeron, esta vez non nos pasa. Entón, esta vez, cando iban a descubrir este, escribiron o paper, e deixaron os datos libres onde había que poñer os datos. Digo, cando teníamos os valores desto, poñemos e matamos o paper, que esta vez non nos adelantan. Que pasou? Salen os datos, van os dous aparellos, salen os datos do Z. Que fai Carlos Rubio? Colle o teléfono, chama ao director general do CERN, lo tenemos, roda de prensa mañana. O día seguinte, fixeron a roda de prensa, e xa está. E a quen lle deron o premio Nobel? O señor Carlos Rubio. De quen non se acorda ninguén? UA2. De feito, dentro do mundo dos físicos, esta historia, moita xente pensa que os de UA2 chegaron como un mes tarde. Non, chegaron a vez. Isto non conto. Conto isto. Conto de Darwin. Conto de Darwin e acabamos. Isto último. Dicía que ao principio, claro, me dicen isto de chorar, puxen o que é un pouquiño a vida real dos investigadores agora. A vida real que o mellor non é esa idealización que moitas veces pensamos de investigas, descubres algo, publicas e xa está. Que é moito máis complexa, porque a vida real é máis complicada e a veces hai cousas que dan para rir e outras para chorar. Pero como me gusta poñer cosas de historia da ciencia e poñer algún caso así lacrimóxeno que ten que ver coa ciencia, este é o de Darwin. Unha parte da historia de Darwin que non sei se coñecedes, que esta era a nena dos ollos de Darwin, a súa filla Anna. Morreu os 9 anos. Morreu dunha enfermedade que non estaba ben, non se sentiu ben, e para Darwin foi un shock tremendo, tan importante que se pensa que foi aí onde definitivamente perdeu os anaquiños de fe que lle quedaban. Pero hai outra cousa que nos contou Gonzalo Álvarez no programa. Ele é un darwinólogo, estudia moito o mundo de Darwin, e eu creo que Darwin probablemente sexa o primeiro científico en darse conta de por que pasaba coa consanguinidade. Darwin casou coa súa prima. Ele, na súa familia, na súa linaxe, os Darwin e os Bethune estaban moi misturados, como se fosen borbones. E é curioso, Darwin tivo unha chea de fillos, pero houve moitos que quedaron, moitos somos moi pequeniños. É curioso, para ser de clase social alta, tiña unha natalidade infantil moi alta.
E Darwin facía, en esa época, entón, moitos experimentos de cruzamento con sementes, con orquídeas, con flores. E o que quería ver Darwin era os efectos do cruzamento de parentes. E Darwin probablemente foi a primeira persoa no mundo que se deu conta que a naturaleza aborrecía os cruces entre parientes, entre familiares, e os estudiou de forma sistemática. Entonces, él, cando estaba investigando coas súas aparentemente inocuas orquídeas, él o que se estaba dando conta é de que o mellor, o terse casado coa súa prima, era a causa da mala saúde dos seus fillos. E o mellor, él tiña, de algún xeito, a culpa da morte da súa filla por terse casado coa súa prima. E quiso actuar. Quiso facer o que sería a primeira intervención de un resultado da investigación e levar as autoridades para facer algo. El fixo un rogo ao Parlamento para que o Parlamento Europeo, o Parlamento inglés, nos censos, fixese un censo de matrimonios entre primos e ver como era esa descendencia. O Parlamento dixo que non, pero bueno, esa é a historia. E bueno, se queremos acabar cunha cousa lacrimóxena, pois aquí temos os científicos tamén choran, pero teño que dicirvos unha cousa. Ainda hai esperanza. E o último paper da tarde, un paper sobre mexillóns galoprovinciales. O final de todo está a parte de agradecementos, e o que dixo o maestro é: finalmente, moitas gracias a Tamayo, quero dar gracias en particular o apoio que non ten precio recibido por Muguruza C todos estes anos. Queres casar comigo? Declaración de... Moitas gracias.